1:20 do mediodía, bueno, xa é hora case de xantar. Hoxe imos a por a proba os padais, digamos, máis atrevidos aquí no termómetro. Imos a dar unhas cantas ideas, por exemplo, en materia de chocolate. Seríades quen de probar, por exemplo, chocolate con algas? Querida Fátima, ti estás nunha chocolatería aí en Pontedeume onde o fan, non? Efectivamente, estades vendo como iniciaríamos ese proceso despois de ter o noso cacao. Estámoslo descascarillando. Tomás, estamos aquí contigo nesta chocolatería O Xoco, e despois de descascarillalo, algo moi curioso, o chocolate que é sólido convertese en líquido. Sí, por medio da fricción das pedras do noso muiño. Aquí vemos Aquí a se alga. leva as algas secas, deshidratadas, que xa estuvo macerando cos nis de cacao, e aquí botaríamolo, e por medio da fricción, do calor e do tempo, voltaríase líquido, como vemos aí. Curioso, o chocolate tan sólido, pensas ti, e volvese xa casi para comer, pero non. Sí, correcto, polo porcentaxe de grasa, pero bueno, aí engadiríamos todo o tema de azúcar e demais, e despois, unha vez que o proceso ha terminado, botaríamolo na temperadora, que é esta máquina que temos aquí, co que fai enfriar, o sea, quentar e enfriar o cacao, e aquí... Quenta ou en frío, vale? Quenta ou en frío, para estabilizar o que é a manteca cacao. Aquí botaríamos as tabletas. Me diga, xa está case listo para probar, non? Aquí, despois deste proceso que é no que nos nosos moldes facemos as tabletas, vai o frío, pero nada, 20 minutiños e tal, solidifica e xa teríamos o produto definitivo. A xente nas casas está agora mesmo, vamos, está envexándonos moito, pero pregúntanse, como é que se che ocorre meter algas ou, por exemplo, eucalipto ou, por exemplo, millo no chocolate, Tomás? Pois bueno, foi un tema de querer traballar co cacao de orixen e demais, e despois tamén mesturalo con produtos galegos, non? A nosa idea é, despois de moito tempo traballando fora e demais, queríamos facer algo relacionado con Galicia e demais. Entonces, por medio de sabores da cultura, da tradición galega, da aldea natal da miña avoa de Valdoviño e tal, foi o terra, o de eucalipto, e o atlántico, por o mar que baña as nosas costas. O de algas, non? O de algas, o que estamos facendo aquí hoxe. Que vou probar? Sí, este que tes aquí. Porque a presentadora desafiábanos a probalo así os padais máis arriesgados, pero... Sí, podes probar calquera. Boa acollida. Sí. Calquera destes, tanto de Atlántico como de Cremiño, son os que máis vendemos, o que facemos con crema de oruxo. A ver, todos os sabores, os 6 primeiros que temos, están saindo ben e demais, gustan, bueno, pero estos dous son os que máis saída Veña, teñen. vou a laco de algas, cal é este? Sí. Vou coller un anaquillo, non vai a ser. Aí está, a ver a cara que vou. Está ben. Increíble. Increíble. Convidados todos a vir aquí, compañeiros. Que rico, gracias por atendernos. Ese sorriso non minte, Eu creo que a Fátima lle gustou esa mezcla arriscada, mesturar aí chocolate con alga, pero, bueno, parecía que tiña boa cara a nosa compañeira.